A autovía da Barbanza está en plenas obras, comezaron eses traballos para renovar todo o asfalto e isto trae consigo cortes diarios que se van manter, Alejandro, ata o próximo martes. Sí, Marta, precisamente ese primeiro corte está situado aquí nesta saída número 19 á altura de Taragoña. Foi aquí onde as obras comezaron esta mañá e onde tamén está habilitada a calzada esquerda en ambas as dúas direccións. Son as obras que se van cometer aos poucos en treitos de 4 km co obxectivo de actuar nun total de 40 km. Por esta vía a diario circulan preto de 15.000 vehículos, unha cifra que se incrementa nos meses de verán, nos meses de xullo e de agosto. Por iso, durante estes días pídese extremar as precaucións. Todas as obras teñen un peaje, pero hai que soportalo porque é por un bon motivo. As máquinas xa traballan no asfalto. Desde este xoves e ata o vindeiro martes a calzada dereita está completamente cortada á altura da saída 19 en sentido Ribeira. Os operarios traballarán sen descanso mesmo durante toda a fin de semana para axilizar as tarefas. Debían facer fora do mes de agosto. Por que? Porque en agosto hai moito máis tráfico. Para manter a circulación habilitouse un desvío na medianeira. O tráfico nos dous sentidos concéntrase agora na marxe esquerda. Os traballos contan cun investimento que supera os 10,5 millóns de euros e afectarán a todo o trazado da autovía. Co obxectivo de evitar grandes retencións, as actuacións executaránse de forma progresiva en treitos curtos de 4 km. Renovarase o asfalto por completo, actualizarase a sinalización e sustituiránse as xuntas de dilatación en todos os viaductos. Contribuyen a mellorar tamén a seguridade do tráfico na autovía, estupendamente. A Xunta pide máxima precaución aos usuarios pola presenza de operarios na vía, polo que se recomenda saír con tempo. Ahora veño eu de Santiago tamén, estuve parado por unhas obras bastante tempo. Estas restriccións poden xerar embudes en horas punta. Os condutores piden ampliar as melloras a outras vías. O que teñen que dar conta é quizás das carreteras comarcales. Na autovía do Barbanza a circulación no conxunto de xullo e agosto supera o 1 millón de desplazamentos. Sobre infraestructuras tamén, o Supremo vai analizar se o Goberno Central ten que anular a prórroga da AP9. Para poder estudalo, o Alto Tribunal pediulle á Comisión Europea o ditame onde considera ilegal esa prórroga da autoestrada. Ese ditame non ten o efecto xurídico de anular automáticamente a prórroga, pero o Supremo considera que igualmente é relevante e que o poden tomar en consideración como un elemento máis a avaliar que sirva para apreciar se houbo infraccións da normativa comunitaria. Falándolles de tráfico, repasamos o estado da rede viaria. Estes son días de moitísima circulación, de desplazamentos ás praias, tamén con moitos movimentos nas estradas secundarias. En todo caso, como vemos, estas son as cámaras da Dirección Xeral de Tráfico. Temos circulación fluida e con normalidade nestes dous puntos. Primeiro a AP9 na Ponte de Rande, en Vigo, circulación fluida e escasa ás 2:36 da tarde. Tamén a circulación é fluida, aínda que con algún vehículo máis nesta vía principal de acceso á cidade da Coruña, a avenida de Alfonso Molina. Miramos as estradas, pero tamén os ríos, porque os efectos da seca prolongada xa están notándose nos caudais. A conca Miñosil está un 45% por debaixo do habitual nesta época do ano e a Confederación Hidrográfica activou a prealerta por escaseza para que os concellos tomen xa medidas no control de consumo. Cristina. Entre os caudais máis alarmantes está o deste río, o Arnoia, con 7 centímetros ao seu paso pola Arnoia, ou o do Limia, que en Xinzo leva só 1 centímetro. Son caudais agónicos que comprometen os ecosistemas dos ríos. O caso é que aquí, desde os tren de borrascas que houve no pasado inverno, desde o mes de febreiro só caeron 180 litros por metro cadrado, que é un 50% menos do habitual. Desde a Confederación Hidrográfica se avisaron os concellos afectados para que aforren a auga.
Desde Lugo ata Tui, a Conca do Miño presenta un dos caudais máis baixos para esta época, a media dun 45% por debaixo do habitual, pero hai zonas, como esta da Arnoia, onde o descenso do caudal chega ao 85%. A verdade é que me sorprende que a pouca agua que está traendo este ano. Outros anos, pois sí, que merma moitísimo no verán, pero bueno, este ano pois é exagerado. Non temos nestes momentos constancia de que haxa unha merma nas captacións e nos propios depósitos de suministro. Con descensos superiores ao 50% están tamén o Miño en Lugo, Tea en Pontareas, o Limia en Xinzo ou o Avia en Ribadavia. Hai zonas que casi o podes cruzar a pé. Home, tanto tempo sin chover, as aguas escasean en todos os lados. Aínda que no conxunto do ano as chuvias foron máis abundantes do habitual, o problema é que se concentraron en poucos meses durante o inverno e imos para 6 meses de chuvias escasas. Febrero fue el más húmedo de toda la serie histórica, con casi 300 litros por metro cuadrado, pero a partir de ahí, marzo bajó de 300 a 25 litros por metro cuadrado, abril también 30 a 40. A escaseza de auga levou a Confederación Hidrográfica a declarar a prealerta para que os concellos da demarcación, 153 en total, adopten medidas de aforro. Fomentar la concienciación y también la vigilancia y medidas que fomenten el ahorro. O Miño, ao seu paso por Ourense e o río Cabe en Monforte son os únicos de toda a conca que están por riba do habitual. Os encoros mantéñense tamén ao 70%. Acabamos de escoitalo, fai falta concienciación, os concellos están niso, por iso están tomando máis medidas. E o primeiro que adoitan poñer freo os consistorios son as regas de xardíns e dos espazos públicos. É o mesmo que lle piden a todos os particulares que usan a auga da traída, que non reguen nestes días e que, por suposto, tampouco gasten auga enchendo piscinas. As fontes adoitan quedar sen auga precisamente cando esta escasea, como corre nestas xornadas, e a poboación tamén se lle pide que non se gaste auga, por exemplo, para lavar o vehículo. Estas son, en imaxes, algunhas das recomendacións que fixo nas últimas horas o Concello de Baiona, un dos moitos municipios afectados pola seca. Ali non descartan pedir auga este mesmo mes ao Concello de Vigo se a situación, Mercedes, non se reverte. Si, os encoros da área de Vigo rexistran os niveis máis baixos en máis dunha década nestas datas. A situación preocupa especialmente aquí en Baiona. Estamos co concelleiro de Medio Ambiente, José Ángel Bamonde. Moi bons días. Hola, moi bons días. Contenos un pouquinho cal é a situación e de non chover, cales serán as medidas a adoptar. Sí, a situación de Baiona agora mesmo é unha situación crítica, complicada, precedida pola ausencia de choivas nos últimos meses, pero todavía estamos con certo marxe todavía de actuación. Ben é certo que a situación na que se encontra en Coro pois é baixa, estamos falando dun 43-44% da súa capacidade o Concello de Baiona pois desde o primeiro momento, vendo a situación na que nos encontrábamos, pois anunciou a cidadanía que solicitando a súa colaboración para que sendo nós os primeiros que tomamos medidas como a eliminación do rego ou o baldeo, digámoslo, con agua doce, senón que utilizamos para a limpeza das calles auga non potable, precedente do depósito que temos no parking do Aral. Estamos nós, como administración local, reenchendo todo o posible esa auga, pero tamén indicamos á cidadanía a necesidade de que eles tamén nos axuden neste reto de minimizar ese consumo de auga para garantizar o máximo tempo posible esa agua pos veciños. No caso de que non chova nos vindeiros días, habría que recurrir a outro encoro de Zamáns? Sí, de momento, mentras non haya un cambio no que a climatoloxía, pois a situación, digamos, está todavía asegurada, pero sí, temos previsto que se nas próximas semanas non hai novas chuvias, pois fagamos esa conexión co Concello limítrofe de Nigrán, de Zamáns. Perfecto, moitas gracias. Pois esta é a situación en Baiona, unha situación que se estende a maior parte de Galicia ante este verán con tanta escaseza de chuvias.
Pode que o lembren, 3 menores e unha muller foron rescatados no porto de Sada despois de ser arrastrados pola corrente. Ocorría aí algo máis de 2 semanas. A fortuna quixo que un bote que pasaba por ali acudira no seu auxilio. Dende o colectivo marítimo insisten, os portos non son zonas habilitadas pro baño. E é que os portos son, de feito, un punto crítico durante o verán. Para mellorar a seguridade e a convivencia entre navegantes e bañistas, a Consellería do Mar acaba de poñer en marcha unha campaña informativa con advertencias aos usuarios dos portos. Mariola. Sí, entre as advertencias recollidas nesta campaña está a prohibición total para bañarse en augas portuarias. Tampouco se pode transitar a través dos diques e espaldóns, e para as embarcacións lémbrase que non se pode fondear na canle de acceso nin nas zonas habilitadas para os bañistas. Na contorna das praias a velocidade limítase para as embarcacións aos 3 nós e sempre fora das zonas balizadas para os bañistas. Todas estas recomendacións están recollidas nun total de 150 cartéis informativos que se están repartindo por todas as zonas portuarias de Galicia para conseguir da costa un lugar máis seguro. El mar da para todo, ¿no? Da para los surfistas, da para los windsurfistas, da para que nosotros podamos disfrutar del que tiene un deporte acuático, vela. O sea, el mar es muy grande y, como siempre, la convivencia yo creo que es buena para llevarlo en todos lados. A Garda Civil investiga como un dos seus axentes conseguiu roubar na comandancia de Zamora unha pistola e matar con ela a súa exmuller no cuartel de Llanes. A él, un galego de Ferrol, retiraranlle a arma polas denuncias por violencia machista que lle puxera a vítima, que durante anos tivo protección con orde de afastamento e que estaba incluída no sistema Biogen. Laura estaba de servizo no cuartel de Llanes cando Dámaso, o seu exmarido, axente como ela, entrou e a matou dun disparo. A arma coa que a matou non era del, roubara na comandancia de Zamora, en que estaba destinado, pois a súa fóralle retirada polas denuncias de violencia machista que tiña. Ademais, esta semana comunicáranlle que o apartaban do servizo por unha condena firme. Dámaso tivo ata decembro unha orde de afastamento de Laura que estaba incluída no sistema Biogen e levaba unha pulseira que a avisaba cando el andaba cerca. O agresor nin siquiera podía entrar en Llanes, concello que decretou 2 días de loito pola morte de Laura. Tras o asasinato, o home tentou fuxir e fíxoo disparando contra os axentes que intentaron defender a súa compañeira. A un deles feriuno de gravidade antes de ser abatido el mesmo. En Llanes quedan agora os orfos de Laura e Dámaso, un rapaz de 18 anos e as xemelas de 14. A poboación de Galicia, a 1 de xullo deste ano, acadou os 2.734.494 habitantes. No último trimestre aumentou algo máis de 4.500. Isto é un crecemento do 0,18, un pouco por baixo da media nacional que foi do 0,21. No segundo trimestre deste ano, a poboación en España subiu en algo máis de 104.000 habitantes, ata os 49.801.559. Un informe de Comisións Obreiras di que máis do 5% dos traballadores galegos fan horas extras cada semana, pero que non as cobran todas. 4 de cada 10 non se pagan segundo o sindicato. Os empresarios negan esas cifras e aseguran que eles cumpren coa normativa laboral. Asegura a Comisións Obreiras que cada semana 55.000 galegos fan horas extra no seu traballo, pero, segundo o sindicato, non todas se cobran nin se compensan con descanso. En concreto, di a central, 4 de cada 10 horas extra non se pagan e apunta a certos sectores. Falamos de sanidade, de ensino, falamos de hostelería, pero por desgracia isto é algo transversal que afecta moito máis sectores. Di o sindicato que cada persoa afectada traballa de media unhas 5 horas extras en pagar a semana e que as empresas galegas aforran así case 200 millóns de euros ao ano. Os empresarios négano.
Desde logo, as nosas empresas en Galicia cumplen a raxa tabla o que é os convenios colectivos e o que é o Estatuto dos Traballadores. Sindicato e patronal chocan na análise e nas cifras. É un problema endémico do noso mercado de traballo e unhas prácticas que en pleno século XXI, pois deberían de estar erradicadas. Este tipo de afirmacións de maneira xenérica rexeitamos totalmente por parte da Confederación de Empresarios de Galicia, os empresarios galegos, porque realmente non conducen a un bon clima social, a un diálogo social permanente e construtivo. O informe de Comisións Obreiras indica que máis do 5% dos traballadores galegos fan horas extra regularmente. Os socialistas reclamanlle á Xunta máis profesores para atender os alumnos con necesidades especiais. Din que o sistema non está funcionando e poñen o exemplo dunha nena de Moaña que repetirá curso tras suspender 3 materias relacionadas co seu diagnóstico. O modelo falla. Cando podemos ver que hai alumnas que non poden pasar de curso por falta dos recursos públicos da Xunta de Galicia, quen ten a culpa, en última instancia, e neste caso en particular é a Xunta de Galicia, a Administración con competencias e, sobre todo, con recursos e posibilidades para poder garantir a igualdade de oportunidades. E o BNG pon o foco na vivenda. Di que o ano pasado a Xunta non executou a metade dos fondos previstos nesta materia e lembra que hai máis de 30.000 galegos agardando por un inmoble protexido. Toda vivenda que reciba cartos públicos para a súa construción ou compra debe ter protección permanente. Hai que por fin á especulación na compravenda de vivenda protexida. Hoxe, co goberno de Alfonso Rueda, un promotor pode recibir até 40.000 euros para construir unha vivenda pública protexida e en 15 anos pode estar no mercado libre a un prezo imposible. No PP responden que esa medida de protección indefinida da vivenda pública xa se aplica en Galicia dende o ano pasado e aféanlle ao Bloque que non este ao tanto das modificacións legislativas aprobadas no propio Parlamento. A última modificación que hubo neste Parlamento precisamente foi nesa liña para desprotexer para protexer de forma permanente as vivendas. Eu lamento que o Bloque Nacionalista Galego descoñeza as modificacións legislativas que se teñen feito nesta Cámara. Xa lles avanzábamos a situación nos primeiros minutos deste telexornal. Hai zonas de Galicia nestes momentos en prealerta por seca e isto non vai cambiar a curto prazo porque volven o sol e a calor. Esta é a imaxe da cámara web de G24 en Pontevedra, onde temos un día solleiro, onde chegarán aos 30 graus e estoutras son imaxes de Ourense, onde se espera aínda máis calor. Na cidade das Burgas tamén loce nestes momentos o sol. Con esas temperaturas, a axencia, a EMET, alerta dun aumento importante do risco de incendios que pode ir a máis nos próximos días. A Axencia Estatal de Meteoroloxía di que a situación se pode complicar en amplas zonas por ese risco moi alto ou extremo. Galicia tiene muy desarrollado su dispositivo de incendios forestales y por eso hemos intentado seguir esta colaboración que empezó el año pasado y la vemos muy necesaria. É o relato en primeira persoa dunha primeira tanda de bombeiros vascos que ven este ano a formarse en Galicia. Xa están en Toen. A necesidade de preparárense ante a inminencia dos incendios de quinta e sexta xeración fai que os dispositivos de distintas comunidades intercambien os seus coñecementos para poder afrontar con máis garantías a loita contra os lumes. Os mecanismos de autoprotección que inclúen as novas motobombas de Galicia chaman a atención do equipo de bombeiros de Vizcaya, que comeza hoxe a súa formación en Toen. A Galicia tenemos como referencia, como referente como en incendios forestales, por la experiencia que tiene, por los medios. En Vizcaya ata agora ardía pouco, pero as condicións do clima comezan a exixir prepararse pros incendios de nova xeración. La incidencia de los incendios forestales es muy baja y la superficie de aquí es 10 veces mayor. Entonces, Vizcaya es un territorio que tiene mucha tradición forestal y entonces lo que son todo el tema de infraestructuras forestales están muy desarrolladas. En Galicia reciben clases teóricas e prácticas de extinción e coñecen a organización dun operativo que xa conta con unidades de intervención especializadas en grandes incendios.
Unha é a UTA, outra é a UDES, a unidade de Batracio, a Xunta do Servicio de Incendios transformouse estes últimos anos para poder combatir estes grandes lumes que necesitan unha estrutura un pouquiño máis complexa. Distintos equipos que temos, unidades de traballo, motobombas, brigadas, que medios utilizamos, helicópteros. Din que unha das nosas fortalezas é que o persoal participe no deseño do prego para adaptar os medios ás necesidades reais. Al estar el personal de campo implicado en el desarrollo de los productos, sean camiones, sean pick-ups o sea cualquier tipo de maquinaria, el vehículo lo ponemos, digamos, según nuestras reivindicaciones y según nuestros conocimientos. Por exemplo, esta motobomba ten máis altura no chasis, máis retención, máis potencia e máis capacidade de extinción, o que mellora a posibilidade de acceso a zonas complicadas e a seguridade dos operarios. As sinerxias na loita contra o lume tamén son habituais entre Galicia e o país veciño Portugal. Hai só uns días estábamos preocupados por un incendio ao norte. As autoridades a ambos lados da raia traballan coordinadas nese tipo de situacións. Esta mesma mañá o director xeral de Defensa do Monte mantivo un encontro en Braganza co novo director da zona norte de Portugal da Autoridade Nacional de Emerxencias para poder seguir mellorando esa colaboración. Están os que protexen o monte e tamén os que miran por nós no mar. Ese é o caso dos profesionais de salvamento marítimo, que é a entidade encargada da seguridade en augas españolas. Na nosa comunidade contan cunha importante frota, comenzando por un buque polivalente, Don Inda. Hai 2 remolcadores de salvamento que adoitamos escoitar nas noticias, o María de Maeztu e o María Pita, e a frota complétase con 7 salvamares, un avión e tamén 2 helicópteros. Este é o relato que lles estaba dicindo. Hoxe quixemos subir nun deses helicópteros que recibiu centos de visitantes na Coruña. David. É a terceira vez en 35 anos que Salvamento Marítimo organiza unha xornada de portas abertas como esta, e por iso o acto espertou tanta expectación entre turistas e coruñeses. Este ano, ademais, fanse 35 anos do naufraxio do mar Exeo nestas augas e daquela icónica imaxe do rescate do helicóptero de Salvamento Marítimo neste lugar, na Torre de Hércules. A Torre de Hércules é o son das aspas do helicóptero de Salvamento Marítimo. Son 2 iconas do rescate marítimo ben coñecidos na cidade da Coruña. Hoxe non había emerxencia. As portas estaban abertas para a cidadanía. Si queréis pasar alguno para verlo desde dentro. Dúcias de persoas agardaron a súa quenda para sentirse como un rescatado ou como un piloto. E para falar cos rescatadores. Dependiendo de cómo esté la víctima, ¿vale? Del estado que tenga, pues se usa uno u otro. Y de las condiciones también donde vayamos a estar haciendo el rescate. No es lo mismo que lo hagamos en un acantilado, depende un poco de la zona. Salvamento Marítimo fai este ano 35 anos de servizo. Aquí en Galicia tenemos los únicos 2 helicópteros de gran porte que tiene Salvamento Marítimo. Son o Helimer 401 e o 402, que están en mantemento. Este é un modelo máis pequeno, un Leonardo AW139. Estos pueden llevar hasta 10-12 personas rescatados y el grande puede llegar a 23. La tripulación de este son 4 personas y la tripulación del grande son 5 personas. Salvamento Marítimo conta en Galicia con 20 rescatadores e operadores de guindastre e 12 pilotos. O servizo goza de gran popularidade. Das a conocer el servicio de salvamento marítimo a la gente y aparte sobre todo para los chavales más pequeños que los ves súper emocionados. A ver, dile qué te gustó a ti. El helicóptero. El helicóptero, le encantó el helicóptero por dentro. A xornada completarase esta tarde cun exercicio na praia de Riazor. A Garda Civil detivo 3 membros dun grupo criminal que actuaba en Galicia e que estaba especializado en roubos en aparcadoiros de grandes superficies comerciais. Alberto.
roubos que realizaban mediante o método da semente, que consistía este patrón delitivo en acudir aos aparcadoiros de centros comerciais e aproveitar a ocasión cando os clientes introducían a súa compra nos vehículos, causándolle sorpresa, tirando moedas ao chao ou facéndolle preguntas de maneira reiterada. Nese momento, outro membro da banda sustraía dos vehículos bolsos ou incluso en ocasións a propia compra. Posteriormente acudían a un caixeiro automático próximo para facer retiradas en efectivo cos teléfonos móviles ou cas propias tarxetas. Acudiron a centros comerciais de Ames, Culleredo e tamén da cidade da Coruña. Foron detidos esta banda itinerante cando abandonaban Galicia a toda velocidade por a autovía da Rías Baixas. Agora atribúyense varios delitos, entre eles o de hurto, desobediencia a autoridade e conducir contra a seguridade vial. En Murcia xa detiveron o home que asasinou a súa exparella nun centro comercial. Foi condenado en abril deste ano por un delito de malos tratos no ámbito familiar e había unha orde de afastamento da vítima. A Garda Civil detivo o presunto asasino a pasada noite en Puerto Lumbreras cando se dirixía a Granada. Digo, ¿cómo puede pasar estas cosas? Dice, pues pasan. Pero para hacer eso, no la querría mucho, ¿no? La víctima, como bien saben ustedes, se encontraba en el sistema Biogen, en este caso que nos ocupa bajo custodia de la Policía Local de Murcia. Sobre la víctima no había ningún tipo de dispositivo de localización, solo existía una orden de alejamiento. Por tanto, la investigación está en curso para determinar que se ha fallado algo. Uns 1.100 menores inmigrantes entraron a semana pasada en Ceuta. O Goberno prepara a súa reubicación. De fondo están as críticas por parte das comunidades autónomas. O Goberno pon no foco os acordos do Partido Popular e Vox nalgunhas comunidades. El Popular dice que va a cumplir la ley y Vox le exige que no la cumpla. Son medidas, son de solidaridad básica y de humanidad básica, ¿no? Que es hacerse cargo de los menores y distribuirlos entre las comunidades autónomas de manera solidaria, ¿no? Solidaridade que piden tamén dende Melilla. Yo comprendo también a mis compañeros. Entiendo que ahora mismo habrá que hacer un gesto de solidaridad. Y entiendo que hay un real decreto que habrá que cumplir. Hay una ley que te obligan a cumplirlo. Si la tienes que cumplir, la tienes que cumplir. Te guste o no te guste. Unha lei que o Partido Popular di que vai cumplir. El presidente está tumbado en una hamaca y quiere que las comunidades autónomas del Partido Popular resuelvan la papeleta. Oye, insisto, nosotros vamos a cumplir la ley, pero es un problema que tiene que arreglar el Gobierno porque lo ha generado el Gobierno de España. Galicia xa mostrou a súa disponibilidade a acoller menores, pero exixe ao Goberno recursos financeiros e unha política migratoria máis efectiva. Exiximos nestes momentos dende Galicia ao Goberno de España un control claro de fronteiras, que se poña en marcha e que faga unha política migratoria seria e unha política migratoria consensuada con todas as comunidades autónomas, pero ademais que lle inxecte financiamento ás comunidades autónomas para continuar atendendo a menores migrantes, que neste ano pois recortou os fondos destinados á protección de menores. Segundo o Goberno ceutí, hai uns 1.100 menores migrantes que chegaron na entrada masiva da semana pasada. O Executivo Central sinala que a Policía Nacional identificou a 528 que xa están a disposición da Administración da Cidade Autónoma para a súa tutela e acollida. O PSOE volveu expresar a súa confianza no expresidente do Goberno José Luís Rodríguez Zapatero, imputado no caso Plus Ultra. Desta volta foi a vicesecretaria xeral do PSOE, María Jesús Montero. Di que coñece a Zapatero e que conta coa súa absoluta confianza. Que no aparezca una información que demuestre o diga lo contrario. Por supuesto, en este país todo el mundo goza de la presunción de inocencia y él cuenta con mi confianza, entre otras razones porque conozco al presidente Zapatero. É unha noticia de última hora que lles contamos. Un home de Redondela estivo atrincheirado na súa vivenda durante horas, ata hai uns instantes. Esta é a imaxe en directo da zona. Hai un amplo dispositivo de policía e tamén están os servizos sanitarios que conseguiron convencelo de que saíse da casa para que o puidesen atender. Segundo fontes policiais, o home ten antecedentes penais e crese que puido sufrir un brote psicótico. Os detalles exactos aínda se descoñecen, pero o operativo, o despregamento de policía está en marcha nestes momentos. Sinal en directo, agora mesmo, do noso reporteiro da nosa cámara no punto de Redondela, despois de conseguir convencer a un atrincheirado para que se entregase á policía.
E en Cataluña a policía desartellou unha rama do cártel Jalisco que se dedica ao tráfico internacional de metanfetamina camuflada en líquido de vainilla. Os axentes detiveron 13 persoas e comisaron un dos maiores alixos desta droga en España e en Europa. Son 2,5 toneladas. Na operación contra este cártel de orixe mexicano, a policía tamén desmantelou un dos maiores laboratorios clandestinos de metanfetamina localizados en Europa ata o momento. O cártel Jalisco está tamén no punto de mira dos Estados Unidos. O goberno norteamericano anunciou que ofrece recompensas de máis de $100 millóns, 100 millóns, a quen lles dé ás autoridades información para chegar aos líderes. Argemino da banda. A Casa Branca eleva a presión sobre os cárteles da droga que operan desde México e que trafican con fentanilo, cocaína e metanfetamina. Entre outras medidas, Washington sancionou a familiares e colaboradores dos narcos e subiu a recompensa pola captura dos xefes. Ofrece ata $25 millóns por información que permita localizar a considerado líder do cártel Jalisco, Juan Carlos González, alias Pelón. Como parte dunha política de seguridade nacional máis intervencionista, a administración Trump ameazou con atacar os cárteles dentro de México, unha posibilidade rexeitada pola presidenta do país, Claudia Sheinbaum. E estas son imaxes da incautación de 5.000 kilos de cocaína no Océano Atlántico. É unha operación conxunta das policías portuguesa, británica e española. A droga estaba a bordo dun portacontedores a 600 millas das Azores. Eran 165 fardos ocultos nos máis de 20.000 contedores transportados polo buque. Os narcos usaron a chamada técnica dos gaveadores. Subiron a bordo como polizóns e foron aos poucos metendo a droga. O seu obxectivo era descargala a narcolanchas cando estiveran máis preto da costa. Hai 3 detidos. Arranca en Vigo o Marisquiño. De novo, Samil é o epicentro das competicións en que van participar preto de 1.500 deportistas procedentes de máis de 30 países. Mar Novas. Pois estamos en Samil, o epicentro do gran festival de deporte urbano de Vigo que en realidade enche toda a cidade. O Marisquiño 2026 arranca este serán, pero xa ahora, como ven, temos as primeiras tomas de contacto dos deportistas nas pistas. Xa mañá as clasificatorias. O máis emocionante, por exemplo, a fin de semana, o descenso MTB dende o Castro ata a Laxe e o domingo as finais. Aquí temos esta fin de semana os mellores deportistas nestas disciplinas urbanas, a élite do mundo reunidos en Vigo, pero o Marisquiño é máis que deporte. Dende esta noite que abre Mon Blues Band ata o domingo hai un completo programa de concertos con música urbana de todo tipo en distintos escenarios de toda a cidade. Moita rapazada en Samil no arranque do Marisquiño. Ata domingo daránse cita uns 1.500 deportistas procedentes de 30 países que competirán nas 8 disciplinas de deportes urbanos e de acción, como skate ou freestyle motocross. Nas pistas esta mañá estaba xa a gaditana de 17 anos, Natalia Muñoz, que competiu nas Olimpiadas de París na modalidade de skate, como vai facer no Marisquiño. Para mí el Marisquiño es el mejor evento del año, todo el mundo lo espera, que el ambiente que hay, todo lo que puedes ver, la playa al lado, la gente, es súper divertido, el skatepark es perfecto, yo creo que es súper esperado durante todo el año por todo el mundo. A principal novidade nesta edición é a celebración da final ibérica do Campeonato DMC, unha das competicións de DJs máis prestixiosas do mundo. E ademais reforzarase a programación musical con cerca de 60 artistas de diferentes estilos, dende rap ata sound system. Por suposto, haberá moitas actividades para familias, con talleres infantís. A oferta gastronómica tampouco falta, con máis dunha vintena de food trucks. Son as auténticas estrelas da música galega. De Rapans xuntan milleiros de persoas, o de Vigo non ia ser menos. Esta era a ringleira para facerse cunha das entradas pro concerto do 16 de agosto en Castrelos. Non van estar sós, o escenario tamén subirán fillas de Casandra, Eladio e los seres queridos.
Como cada verán, os obradoiros artesanais de Xeados de Galicia sorprenden con novos sabores, con novas ideas, pero son os propios artesáns quizáis os máis sorprendidos precisamente de que moitos clientes tomen un gran clásico como o pistacho como unha das novidades da temporada. Arredor do mediodía, os obradoiros artesanais de Xeados empezan a sacar a súa oferta de cada xornada ao mostrador, desde os clásicos ata as súas últimas novidades. O heladero sempre vai innovando, produtos novos, leite merengada con manzana. Temos moita variación, 50 sabores. Sempre algo diferente, temos que innovar. La novedad, el Snickers también es muy bueno, o tenemos uno que es María Pita, que es stracciatella, vodka y frutas confitadas, también muy salido. Recoñecen que no top de vendas seguen os grandes clásicos e tamén que volven como novidade outros sabores de vello, como o pistacho. A ver, el chocolate suele salir un poco más. Hay uno que otro que pide vainilla y chocolate o fresa y natas. Este ano pistache lotus é un boom. Casi lo tenemos que cambiar 2 veces al día. Para mí pistacho y luego después algo de fruta para bajar, como mandarina o un sorbete. Yo más pistacho, ahora que se lleva coco, más fruta. Os obradoiros artesanais galegos empezan a ter os seus propios grandes clásicos e hai quen os pon no máis alto a nivel mundial. El sabor de este verano, más que todos los turistas, suelen pedir la tarta de Santiago. Muy buenos. Fuimos hace poco a Roma, donde se dicen que están los mejores helados, y cuando probamos estos de Galicia dijimos nada que envidiar a los de Roma. Muy buenas, muy buenas. Sí, sí. Pechado pola eclipse, unha proposta da Asociación Astronómica da Coruña. A eclipse do 12 de agosto é un acontecemento histórico, así que ninguén quere perdelo. Como a eclipse vai coincidir en horario laboral, en moitos establecementos suxiren pechar para que os traballadores dos negocios onde non se espera moita actividade poidan ver o espectáculo astronómico natural, neste caso na Coruña. Laura. Si, desprazámonos ata a Coruña para ver cales son as intencións de comerciantes e dos propietarios de algúns negocios e que algúns xa teñen previsto pechar antes. É o caso deste ximnasio coruñés, acompáñanos o seu propietario Andrés Magallaes. Contanos, cales son os vosos plans? Hola, buenos días. Pues la verdad que nuestro plan es cerrar toda la tarde. La gente estaba en duda de si iba a venir a entrenar, si no, y para dar un empujón a que todo el mundo vea el eclipse, decimos cerrar. Tanto a mi pareja como a mí y al entrenador que tenemos nos apetece ver el eclipse, entonces hemos decidido cerrar, que la gente pueda recuperar este entreno y aprovechar que estamos en un sitio especial para verlo. A eclipse baixará a persiana de moitos establecementos. Poder ver o acontecemento astronómico máis importante da historia recente é prioridade en moitos negocios. Iso é que prevén que a maioría dos seus clientes potenciais estarán tamén atentos e pendentes da eclipse. E que descansar tamén teñen dereito a ver o eclipse como os demais. Me parece mal, porque en realidad por ver o eclipse, digo eu, non sei, é unha opinión miña, que a mí como non me importa. Me parece bien que cierren porque así ellos tamén lo pueden ver. A do mércores 12 de agosto non será unha boa tarde para ir de compras e haberá que anticipar os movementos e os plans, porque ademais de alteracións nos horarios de algúns establecementos, haberá tamén cambios no tráfico, cortes de espazos abertos e modificacións no ambiente moi importantes, modificacións naturais que se van producir pola eclipse. No nos afecta mucho porque la hora de cierre es a las 8:30, si tuviéramos que cerrar no tendríamos ningún problema. O de pechado pola eclipse de calquera xeito non convence a todos e non é para todos os establecementos tampouco. Claro, bares, restaurantes, hotéis, hai locais que ven no evento astronómico precisamente un momento de especial afluencia de xente e en consecuencia de aumentar tamén a súa facturación ese día. O que queremos é tomar unha instantánea e ter esa lembranza, ese recordo fotográfico da eclipse. Saiban que é imprescindible utilizar na cámara un filtro solar para que as lentes non se danen. Non serve calquera filtro, ten que ser especificamente solar. Debemos buscalos en tendas especializadas en astronomía ou fotografía, e se xa non atopamos podemos intentar un apaño coa lámina das lentes que se venden para eclipse. Facer un circulillo do diámetro do voso obxectivo, pegarlle a unha das gafas, unha das ópticas da gafa, pegalas no recuadrillo,
e isto pois poñeríamolo cunhas gomas no obxectivo. Mellor usar trípode, sempre mirar a través da pantalla electrónica, enfoque manual se posible e disparo en remoto para evitar vibracións. Non debemos esquecer estar nos protegidos coas lentes, a excepción do momento do eclipse total. Ás 20:28 aproximadamente da tarde, que é o 100% de eclipse, aí sí que podedes facer a foto sin ningún tipo de filtro. Non tede cuidado sempre, pero ese é o momento 100% eclipse no que podedes coller ese anel de luz. Totalmente desaconsellado realizar fotos co móvil, pódense queimar as ópticas e danar os ollos. Vas a estar con un ollo medio mirando o sol, outro ollo medio mirando a través das gafas e total para sacar unha foto dunha lentelliña. O sea, non arrisquedes, poñede as gafas, disfrutade en vivo, que total vai haber 1000 Instagrams, 1000 YouTubes e xente especializada que compartirá seguramente ese eclipse. Pero por consellos que non falte, Sanidade tamén insiste en pedir protección e prudencia ante a eclipse. Ademais de usar os lentes homologados, lémbrannos que se miran a ocultación do sol con cámaras ou prismáticos, hai que poñerlles, como acabamos de contar, ese filtro correspondente. E os cidadáns que acudan rapidamente a un centro médico se teñen calquera síntoma de danos na súa retina. Se aparece cualquier síntoma, pues acudir pues a un médico para que se te evalúe rápidamente a posibilidad de una lesión. Insisto que puede llegar a ser importante a nivel de la retina. La retina non ten receptores del dolor, con lo cual uno puede estar sufriendo sin darse cuenta, ¿no? Insisto, prudencia y sobre todo utilizar pues todos os medios que tenemos para proteger lo posible daño. A seguridade preocupa tamén a nivel loxístico porque se agardan milleiros de desplazamentos pro día 12, o próximo mércores. Hoxe, de feito, reuniuse o Comité Estatal de Coordinación dese dispositivo. O Ministerio do Interior vai mobilizar 33.000 efectivos policiais para garantir a seguridade viaria nos principais accesos e eixos de retorno. Se non queren liarse nas estradas, neses accesos que poden colapsarse, o mellor lugar para ver a eclipse é a través da Galega e da Televisión de Galicia. O 12 de agosto, esta casa ofreceralles unha programación especial para seguir este acontecemento histórico. Será dende os puntos estratéxicos de Galicia onde mellor se pode visualizar este evento histórico, esta eclipse. Puntos como o Faro de Mera, en Oleiros, Ribadeo na Praia das Catedrais, a Veiga, Lalín, Lugo, en fin. Hai multitude de puntos que van poder seguir vostedes en directo ao longo de toda a xornada e en concreto esta eclipse. E o sol segue sendo protagonista tamén porque hoxe nos dará temperaturas elevadas e o ceo azul prácticamente en toda a comunidade. Cando Terio remate cos deportes, falamos máis devagar do tempo. Unha cría de manatí de só un mes acaba de facer a súa primeira aparición en público. A carón da súa nai nadando entre dúcias de peixes, aínda que parece moi pequena comparada coa nai, bateu marcas cando naceu. Con só 7 días pesaba 45 kilos. Con esta fermosísima imaxe deixámolos. Grazas por acompañarnos no Telexornal. Ata mañá.